Instituto Virxe do Mar de Noia. Un centro público para formarse mozos e mozas en igualdade. O meu soño é que nos meus tempos estaban nos privadas tantas cousas ás mulleres. E a educación era unha delas. A universidade imposible. Xa o deixei escrito no prólogo da miña primeira novela. Renego absolutamente da vulgar idea de que a muller só sirva pros labores domésticos e que aquela que queira facerse dona do seu propio destino mereza ser repudiada. É que as mulleres estaban nos privadas tantas cousas. Nunca nos estaba permitido decir o que pensábamos de ningunha maneira. E eu, non obstante, sempre me sentín libre. Libre como os paxaros, libre como as brisas, libre como as árbores no deserto e o pirata no mar. Libre é o meu corazón, libre a miña alma e libre o meu pensamento. Aí vai, a tola soñando. Outra vez falando soa, Rosalía. Manuel. Aquí estou. Pero ti és Manuel. És Manuel, non? Manuel, o meu editor. Manuel Soto e Freire. Pero, é sendo de Lugo, como viñeches parar a Noia? A pregunta é outra. Tes razón. A pregunta é como sendo nós do século XIX viñemos parar ao século XXI. E a resposta é... Porque somos libres. Libres. Libres é o noso pensamento, é libre. E iso é o que rixe o noso destino. Eso de Lieders, de 1858. Mira como te acordas, Sí, escribino daquela. E penso que ese non é o primeiro, é un dos primeiros textos feministas escritos na Galiza. Dos primeiros que houbo na defensa da muller. Pero claro, é que eu daquela tiña que escribir defendendo as mulleres, porque había tanta desigualdade, había tantas ventaxas para o home fronte ás mulleres. Entendo que hoxe a miña obra xa estará desfasadísima, porque seguramente xa conseguiron a igualdade en dereitos no público, no privado, no académico, e xa ninguén terá necesidade de ler as miñas obras, non? Non sei. Parece. Pero se ata tiven que escribir daquela sobre o dereito da muller a casar ou non casar, se quería. El caballero de las botas azules. Exacto. Ai, canto te agradezo que non lo publicaras, A verdade é que te agradezo que nos publicaras tantos textos a Manuel e a min, sacástesnos de tantos apuros económicos. Así que te lembras del caballero de las botas azules. Home, faltaría menos. E tamén te lembras daquela adaptación teatral que fixemos dunha das escenas para representar naquelas xuntanzas cos amigos tan literarias e tan musicais. Ah, sí, eu facía de pai, non? E eu facía de mariquiña. Unha moza a que lle gustaba moito ler. E un día estaba ela lendo e apareceulle por ali seu pai e díxolle... Mariqueña. Sí, pai? Que faz? Estou lendo un libro interesantísimo. Vai, ó. Mariquiña, mira pola aí, pola xanela. Ves ese home que está aí de pé. Que lle pasou? Ese mozo tan guapo de Iuel. Por que me está saudando se non o coñezo de nada? Ese home vai ser o teu marido. O meu marido? É que é un marido? Un marido é o que é o teu pai para tu, É que é meu pai para a miña nai. E non o ves? Pois, a verdade é que eu vexo que meu pai para a miña nai non é nada. A ver, un marido pode ser varias cousas, sabes? Ah, varias cousas a vez. Sí, pode ser amigo, pode ser inimigo, amparo... Ou desamparo, ou boa, ou mala fortuna. E segundo vai na feira, cada unha fala dela, non? Por ti non que aceptes ese marido como apoio a tua debilidade. Que debilidade? A ser muller. Mellor sería pai que me dese diñeiro. Tes camalo. Claro, e obedecelo. E mil cousas máis
que só a práctica do matrimonio ensino. Non, boísimo de dicilo, e malísimo de facelo. Home, a ver, non vou negar que o matrimonio poda ser unha cruz. Pois sabe o que lle digo, pai? Que vaca solta, ben se lambe. E que eu, non entendendo a palabra debilidade aplicada a unha muller, vou rexeitar ese marido que nin o quero, nin o preciso para nada. Así que, como a Mariquiña ficou solteira e feliz. Pois un viva por ela. Viva!